Escribiu cancións Bueno, propias e demais? despois escribín unha canción para participar Nun concurso, non? Nun no festival? concurso, sí, Festival Nacional da Canción Xuvenil Española, Toma. que se celebraba en Palma de Mallorca. Entonces eu fixen unha canción, compuxen unha canción, música e letra, da que a música me escribiu o meu profesor de música, que era o director da banda de música de Medina del Campo, e a canción titulábase Un día volverei. E era unha canción... Lembra un pouco a letra, Sí, sí. Xesús Pavón, Sí, sí, como para sí. que entone aquí Sí. un anaquiño? Vamos a ver, vamos a ver. A canción, o estribillo, Veña. que dicía: un día volverei para nunca máis marchar, e contigo serei o rei do noso lar. Logo, un día volverei para nunca máis marchar, e conmigo serás a reina do fogar. Tratábase de, un galego que, por razóns que lóxicamente pois estaban na emigración galega, a falta de traballo, pois tiña que emigrar. E emigraba pensando en que a emigración era temporal, que un día volvería, e lóxicamente volvería Ás veces non ocurría, pero... evidentemente.